Que tal? Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. Junts súmase ao PNV e insta a Sánchez a convocar xa eleccións despois de multiplicárense os casos de corrupción no PSOE. Más que no sea que el presidente Sánchez convoque elecciones. Nosotros hace un mes y medio ya se lo dijimos en la sesión de control. As tensións da guerra alcanzan outro territorio europeo. Un dron impactou contra un edificio de vivendas en Romanía. Hai 2 feridos e 70 evacuados. O ataque aumenta a tensión entre Rusia e a Unión Europea. As empresas da madeira sosteñen a economía do rural galego, representan o 50% dos pequenos concellos e apostan por seguir crecendo. As estruturas en madeira, todo o que ten que ver a decoración en madeira tamén das construción onde nos esteamos, terá que ter unha presencia cada vez máis importante. O acusado de matar a seu pai a patadas en Narón esquiva a pena máxima, a prisión permanente revisable. Chegou a un acordo xusto antes do xuízo e aceptou 20 anos de cadea e 10 de liberdade vixiada. Así que Eimando Roda pillou a Garda Civil os participantes nunha concentración ilegal de coches no polígono de Cea en Ourense. Todo iso con peóns moi cerca dos vehículos. Varias das persoas que ían ao volante nin sequera tiñan carné de conducir. Vigo convértese no centro do Día das Forzas Armadas. O rei Filipe VI preside esta tarde o paso da revista naval na ría. Haberá unha exhibición de medios por terra, mar e aire, mañá desfile por Vigo de 3.700 militares e 200 vehículos. Neste Telexornal Mediodía seguiremos en directo o inicio desa revista naval. Ás 5 da tarde, ademais, vai comezar unha programación especial na Televisión de Galicia co que ocorre en Samil. Mañá, ás 12 do mediodía, retransmitimos os actos centrais dende Vigo. O rei chega este mediodía a Vigo e a raíña Leticia inauguraba esta mañá a Feira do Libro de Madrid. Detívose nos postos de venda para falar cos libreiros e cos lectores, sobre todo cos máis noviños. Nos deportes, todo preparado para un domingo con toda a emoción na Televisión de Galicia. Dende as 4:15, play-off de ascenso do Celta B a segunda, despois darémolo de por Las Palmas e a festa do ascenso que rematará en 4 camiños. Quedan 90 minutos de Liga. Antonio Hidalgo. Un partido el domingo y que vamos a ir con todo a por los 3 puntos, pero ese punto de felicidad, de disfrutar, que yo creo que todos nos lo hemos ganado. E segue amainando a calor, onte xa notamos na costa, hoxe tocalle o interior, pero aínda así esta tarde hai avisos, podemos chegar aos 30 graus nalgúnha zona do Ourense, tamén no sur de Lugo. Toca estar atentos ademais aos restos de brétemas na costa e algún chubasco que pode caer na montaña. Onte foi o PNV, hoxe é Junts. Os de Puigdemont pídenlle a Pedro Sánchez que convoque eleccións ao tempo que descartan apoiar unha moción de censura. Os socialistas non se dan por aludidos e denuncian unha suposta operación ilegal para tombar o goberno. Pedro Sánchez continúa coa súa xenda alleo ao debate aberto sobre a continuidade da legislatura. Mucho enfrentamiento y, desgraciadamente, a mucho ruido. Pero nas últimas horas, Junts sumouse ao PNV reclamándolle un adianto electoral. El presidente Sánchez convoque elecciones. Os de Puigdemont si descartan apoiar unha moción de censura co PP e con Vox. Nosotros no estamos aquí para poner y sacar gobiernos españoles. Os socios do goberno desoen os continuos chamamentos que lles fai o PP. Van a tener que levantar el teléfono y decirle al presidente esto se ha acabado. O presidente agarda calmar os ánimos dos socios cunha comparecencia no Congreso a finais de xuño. Pues espero nada más y nada menos que lo que hemos exigido, que den explicaciones. E mentres tanto, os socialistas insisten en que hai en marcha unha campaña orquestrada para tombar o goberno. Que casualidades no parecen, ¿no? Que algo extraño hai. E cando os xornalistas lle preguntan ao ministro de Facenda quen está detrás, Que hai que preguntarle ao señor Feijóo. Hai que preguntarle ao señor Feijóo. respóndelle o PP. Están conspiranoicos. Hablar de un golpe de Estado desde un ministerio del Gobierno de España es reventar la institucionalidad en este país. Que en sí se alinea co goberno son os sindicatos. Creo que la izquierda no puede renunciar a continuar gobernando. E pídelle a Sánchez que esgote a legislatura.
A dirección do PSOE pecha filas á espera de coñecer o sumario do caso Leire. Entre tanto, nega que ordenase ou que amparase condutas delitivas como as que describe o auto do xuíz Pedraz. O PSOE intenta conter o impacto político e xudicial do caso Leire. En Ferraz ven unha persecución ao presidente. Non seamos ingenuos. E advirten dunha situación de acoso e derribo ao goberno. Negan ter ordenado ou amparado conductas delictivas como as que describe o auto do xuíz Pedraz. Supongo que la justicia es la que tiene que certificar todas estas cosas con pruebas. Pospone unha valoración máis profunda a coñecer as probas do sumario. Porque este partido no tiene nada que esconder. Pero defenden que son os primeiros interesados en esclarecer todas as conductas. Este es un partido limpio, este es un partido transparente. De momento, Pedro Sánchez saiu en defensa da xerente imputada. Ana María Fuentes es una mujer que ha llevado las cuentas de manera escrupulosa del Partido Socialista. Pero a preocupación nos territorios é un feito. O presidente Paje falle esta dobre advertencia ao líder do seu partido. De todos los registros que se están haciendo, van a salir nuevas líneas de investigación. Intentar meter a toda una sociedad en un búnker en el que se parapete, haya inmunidad frente a los ataques. El que crea eso termina dentro de una prisión. A solución de Paje pasa polas urnas, a de Felipe González tamén, e este mesmo lle suxire a Pedro Sánchez unha data. Sí, que el otoño estaría bien. Aquí en Galicia, os populares sinalan a Sánchez como responsable dunha caída sen precedentes da calidade democrática. E no PSDG decláranse preocupados pola situación do partido, pero confían na xustiza. Nosa plena confianza e colaboración coa xustiza. Nós non destruímos nada, non aporreamos nada, nós non rompemos ordenadores, nós non utilizamos policía patriótica, nós non facemos esas cousas. E a pesares deso, con toda esa preocupación, a nosa confianza en que as cuestións se esclarecerán. Non existe unha confabulación de xuíces, fiscais e policías para perseguir ao PSOE. O que existen son sólidos indicios de que o PSOE confabulou para perseguir a xuíces, fiscais e policías e boicotear así o seu traballo. E o caso de Leire Díez, a chamada fontaneira do Partido Socialista, segue medrando, salpica xa tamén o presidente da Generalitat. O xuíz da Audiencia Nacional, Santiago Pedraz, pídelle a UCO que investigue o financiamento da campaña electoral en Cataluña no ano 2024. O xuíz quere comprobar se houbo pagos ilegais. O Partido Socialista de Cataluña, o PSC, vai ter que achegar os documentos a esta causa. Hai enquisa do CIS hoxe, pero non recolle os efectos nin da imputación de José Luís Rodríguez Zapatero nin da entrada da UCO na sede dos socialistas en Ferraz. As enquisas fixéronse durante a campaña das andaluzas e o organismo que dirixe Tezanos sitúa o Partido Socialista como primeira forza ante unhas eleccións xerais cun 36% de apoios. O PP sobe un punto, achégase a un 25% e tamén medra Vox e lixeiramente Podemos. Baixan Sumar, Esquerra, Bildu, BNG e PNV. En Portugal, o Partido Socialista está no punto de mira da xustiza. A Policía Xudicial rexistrou a sede principal da formación en Lisboa e detivo 5 persoas. Investigan corrupción en contratos municipais. Brais. Pois sí, macrooperación anticorrupción en Portugal. Máis de 400 axentes da Policía Xudicial realizaron decenas de rexistros en concellos e xuntas de freguesía portuguesas, todas elas socialistas. Entraron tamén a rexistrar un dos despachos da sede socialista en Lisboa, porén non investigan ao propio partido, senón un dos seus traballadores, asesor do secretario xeral, que xa foi detido por sospeitas de prevaricación. Foron arrestadas tamén outras 4 persoas e hai 37 imputados. Estás a investigar unha posible rede de favores aos militantes a nivel local en Lisboa, Mafra, Oeiras ou Coimbra, que podría ter levado alrededor de 2 millóns de euros do erario público. Ese é o momento en que un dron ruso impactou nun edificio residencial en Romanía, moi preto da fronteira con Ucraína. O artefacto esnafrouse contra o 10º piso. Hai 2 feridos e 70 persoas evacuadas polo fume. A Unión Europea pecha filas con Romanía e advirte a Rusia de que está traspasando unha liña vermella. María Calvo.
Sí, iso é exactamente hoxe. Ursula von der Leyen dixo que Rusia está cruzando unha nova liña e insiste en reforzar a seguridade e a disuasión na fronteira oriental, mentres dende aquí, dende Bruxelas, xa preparan un novo paquete de sancións para seguir aumentando a presión sobre Moscova. A alta representante Kaja Kallas advirte a Putin de que non pode violar o espazo aéreo europeo con impunidade. Dende a OTAN condenan esta imprudencia de Rusia e avisan de que a alianza está preparada para defender cada centímetro do territorio aliado e que esta é a primeira vez que, desde que comezou a guerra, que un ataque ruso deixa feridos civís no territorio de Romanía, país membro da OTAN e da Unión Europea. As bolsas reaccionan con subas en todo o mundo tras o anuncio dun acordo entre os Estados Unidos e Irán para rematar coa guerra, un acordo que debe firmar aínda Donald Trump e non é a primeira vez que se anuncia. Argemino. Estados Unidos di que un preacordo con Irán está próximo. O trato establecería un plazo de 60 días para negociar a paz. A primeira fase sería reabrir paso a paso o Estreito de Hormuz, actualmente sometido a un dobre bloqueo iraniano e estadounidense. O asunto máis espiñento, o futuro do programa nuclear iraniano e do uranio enriquecido, abordaríase máis adiante. Con todo, hai que tomar estas informacións con cautela. O presidente Donald Trump non aprobou o plan e Teherán non confirmou as condicións. Un posible final da guerra en Irán pode aliviar o prezo dos carburantes que seguen moi altos. Precisamente o transporte e o ocio tiraron para arriba dos prezos segundo o IPC de maio, que queda no 3,2%. No outro lado da balanza, baixando, están a roupa ou os alimentos. E ollo, porque a partir do domingo a inflación pode variar porque imos pagar máis pola factura da luz e polo gas. O goberno recupera finalmente o IBE do 21%. Estos días que xa fai máis calor e ademais é aborchornado, que facemos é por o aire acondicionado desde pola mañán hasta as 8 da tarde, entonces claro, o luns, cando entre en vigor a subida do IVA, vamos a notalo mogollón. Coa recuperación do IBE do 21% na luz e no gas, a factura aumentará entre uns 5 e 12 euros mensuais de media. O luns o café sentará igual de ben, pero facelo custará un pouco máis. A rebaixa dos impostos da enerxía estaba condicionada aos prezos. Non baixaron, pero o aumento moderouse. Por iso, 1 de xuño, o IBE da luz e do gas volve ao 21%. Ahorrar en electricidad es algo complicado, porque al final no vamos a pagar las luces, no vamos a pagar la cafetera, no hacemos nada. Entonces lo que hacemos es fiarnos un poco del asesor. Los asesores comerciales, cuando vienen a vender la electricidad, pues ellos nos fiamos de eso. O que nos di o asesor é que non se aforra xogando cos horarios. Contando tarifas e peaxes, a enerxía custa o mesmo as 24 horas. Mellor comparar. Se metan no comparador da CNMC e revisen as súas ofertas e as súas tarifas contratadas. O sea, eu vou máis por unha parte contractual e por unha parte de prezos, que moitas veces deixamos correr os contratos e non revisamos os precios aplicados. O luns tamén volve a taxa anterior o imposto especial da electricidade. E a previsión é que os prezos se sigan quentando no brán polos efectos da guerra. Nós non vamos a subir prezos, entendemos que a subida do IVA, ou a subida non, a volver ao IVA ao 21%, vai a repercutir en todas as facturas de cada persoa. Si, seguirán en vigor outros descontos como o bono social ou os impostos reducidos aos carburantes. E unha das principais empresas enerxéticas de España, Iberdrola, ten previsto crear 10.000 postos de traballo ata o ano 2028. A compañía presentou hoxe resultados. O ano pasado investiron 14.500 millóns de euros e aumentaron un 12% os beneficios. Os accionistas apoiaron masivamente na Xunta Xeral a xestión de Ignacio Galán. Hoy que hemos entrado de lleno en la era de la electricidad y tenemos el apoyo de la sociedad y políticas energéticas más favorables, nuestro crecimiento será imparable. A economía galega mantén o pulso. O PIB aumentou un 2,4% no primeiro trimestre do ano e segue creando emprego. O que máis tira é a demanda interna, o consumo das familias e das empresas. Nos primeiros 3 meses tamén creceron os postos de traballo a tempo completo, 1,5 punto. E atención aos datos do sector da madeira, porque a cadea de valor suma case 20.000 traballadores. Nos concellos rurais, a madeira acapara case a metade da súa actividade económica.
Hai 25 anos que as empresas de madeira e deseño galegas decidiron asociarse un cuarto de século no que vimos como pequenos obradoiros de carpintería pasaron a equipar tendas de Inditex, iates ou hotéis de todo o mundo. Con 2.500 millóns de facturación e 20.000 empregos, o sector representa o 1,8% do noso PIB. Un sector estratégico, sobre todo no rural. En algúns municipios, especialmente os de carácter rural, o sector da madeira é o 50% da súa actividade industrial. Ahora que se fala tanto de fixar poboación, o sector da madeira ten moito que decir. Para apoiar as empresas, a Xunta destina este ano 24 millóns de euros á Axencia Galega da Industria Forestal. Alfonso Rueda defende que a Administración debe dar exemplo usando cada vez máis este material na construción de centros e vivendas públicas. A construción en madeira, as estruturas en madeira, todo o que ten que ver, a decoración en madeira tamén, das construción onde nos esteamos, terá que ter unha presencia cada vez máis importante. O Goberno galego presentará en xuño o plan director para reforzar o sector. Noutro acto, Alfonso Rueda destacaba o bo momento polo que atravesa o sector da automoción na nosa comunidade. Fíxense, un de cada 4 coches que se fabrican en España sae daqui, de Galicia. Gloria. Si, Marta, efectivamente, o presidente da Xunta dixo que precisamente para manter ese liderazgo, esa posición punteira, o Goberno galego ten en marcha un plan con máis de 200 millóns de euros para seguir apoiando e dinamizando o sector da automoción que representa o 16% do noso produto interior bruto. Representantes do clúster da automoción do sector reunidos esta mañá aquí en Vigo amosáronse, dixeron, ilusionados porque nos próximos tempos, nos próximos meses, novas e importantes empresas do sector se asenten na comunidade. Neste sentido, Alfonso Rueda dixo que agarda que a automobilística china saí que elixa Galicia, ademais de pola súa posición xeográfica, tamén pola súa estabilidade política e polo ecosistema punteiro que ten o sector na nosa comunidade. A planta viguesa de Stellantis anuncia o seu propio vehículo autónomo de reparto de paquetería. Mercedes. Si Stellantis Vigo vende confirmar unha importante renovación das furgonetas K9. A compañía quere prolongar o éxito destes vehículos comerciais lixeiros cun cambio que apunta ao ano 2028 e que reforza a continuidade produtiva da fábrica viguesa. A multinacional traballa nun restyling destes vehículos clave para a carga de traballo da planta de Balaídos e tamén para miles de empregos directos e auxiliares. Ademais, Stellantis anunciou a creación dun coche autónomo de reparto de paquetería que se presentará o vindeiro mes de setembro. Os técnicos sanitarios mantiveron este venres unha nova xornada de folga nacional, así como numerosas concentracións diante dos seus centros de traballo. Están pedindo a súa reclasificación profesional ante o Ministerio de Sanidade. E este é o novo Centro de Saúde de Moaña, abre as portas o 15 de xuño cun servizo de urxencias ás 24 horas do día. Era unha reivindicación dos veciños que actualmente se teñen que desplazar a Cangas para seren atendidos de urxencia. En setembro, vindeiro curso escolar, entran en vigor as novas medidas de mellora do ensino acordadas entre Consellería e 4 sindicatos. Inclúen un reforzo á atención á diversidade, melloras laborais de profesores e reducción da ratio de alumnos. Os sindicatos falan de acordo histórico. Eu creo que non é exagerado falar dun acordo histórico. Eso é algo hoxe en día raro. Hoxe en día raro. Dúas partes fagan cesións para conseguir un acordo que mellora a situación. Un acordo que reforza a atención á diversidade e mellora as condicións de traballo do profesorado de ESO, bacharelato e réxime especial. Avances que van a repercutir na calidade do sistema educativo. Que o profesorado de secundaria volva ás 18 horas lectivas. Tal como dicían os meus compañeiros, isto non quere decir que vayan a traballar menos, senón que van a traballar mellor. O acordo contempla a contratación de máis profesorado e mantén a baixada de ratios que xa se iniciou hai 2 cursos. O que dixemos que vamos a facer ou estamos facendo son medidas reais que teñen favorecido e impulsado unha mellora integral do sistema educativo e creo que iso dá credibilidade a uns e quitan credibilidade a outros.
O acordo asinado entre a Consellería e os 4 sindicatos non se sumou á CIGA. Así son as carreiras ilegais que a Garda Civil de Tráfico de Ourense gravou no polígono industrial de Cea. Os axentes chegaron a contabilizar máis dun cento de coches e ao redor de 250 persoas presenciando o espectáculo ilegal. E ese operativo saldouse con 4 persoas investigadas. 3 non tiñan ou perderan o carné de conducir. Ademais, os axentes impuxeron máis de 40 multas. Son algunhas das conductas temerarias que os axentes rexistraron no polígono industrial de Cea. Chegaron ata aquí tras monitorizar as redes sociais e a mensaxería. Organizamos un grupo bastante organizado que quedaban polas noites, pois para facer algunha conducción temeraria, algúns trompos, derrapaxes e sobre todo as famosas lanzadas, non? Onde unha persoa se sitúa na mitade dunha calzada e dous vehículos sitúanse o seu carón, e esta persoa dalle esa salida e establecen unha competición de velocidade entre eles. Quedadas multitudinarias nas que chegaron a participar máis dun cento de vehículos. Con moito público a escasos 2-3 metros desas conduces temerarias, un mal xesto do conductor, unha mala circunstancia técnica ou mecánica do vehículo pode desembocar nun atropelo masivo. Hai 4 persoas investigadas, 3 delas por delitos contra a seguridade viaria e outra por desprotección de menores. A nai que tiña uns rapaces moi pequenos nun sitio en unha hora onde non deberían estar. E despois unhas 40 e 45 denuncias administrativas de todo hai. Temos conducións temerarias, temos reformas de importancia no vehículo, temos seguros, ITVs. A Garda Civil dá por desmantelado este punto, pero fai un chamamento á colaboración cidadá para evitar que este tipo de conductas temerarias poidan repetirse. Esta foi unha semana tráxica nas estradas. Nos últimos 7 días, 5 persoas perderon a vida en accidentes de tráfico en Galicia. E nada menos que 33 aquí hai 33 falecidos no que levamos de ano. Preocupa a sinistralidade, porque Galicia é a segunda comunidade española onde máis subiu a cifra de mortos. Aínda que a cifra de mortos nas estradas galegas ten unha clara tendencia baixa nos últimos 20 anos, é para enquedarse que sexamos a segunda comunidade despois de Castela e León onde máis medren as vítimas mortais no último ano. No que vai de 2026, 33 persoas faleceron en accidente de tráfico. Especialmente tráxica esta última semana, 5 falecidos. O venres da semana pasada un motorista de 44 anos faleceu ao bater o seu vehículo contra un coche no concello coruñés de San Sadurniño. O día seguinte, un veciño de Vilanova de 79 anos era atropelado de noite por un vehículo que fuxiu. Que ele estaba tumbado na carretera, parou un coche que o veu tumbado na carretera sangrando, entón cando esa xente estaba chamando ao 112, veu un coche e arrollouno. A Garda Civil mantén aberta a investigación e xa ten un sospeitoso, aínda que non se realizou ningunha detención. O domingo a traxedia sacudiu de novo a provincia de Pontevedra. Un coche levaba por diante a unha muller de 37 anos que circulaba pola beira rúa en Sanxenxo coa súa filla menor en brazos. Ela perdeu a vida e a pequena resultou ferida. Terrible. A carretera de moitísimo tráfico no verano. Este mércores en Láncara falecía un home ao emborcar o seu vehículo e ao xoves unha veciña de Cea perdía a vida nun choque frontal con outro vehículo na estrada que une esta localidade con Ribadavia. A defensa de Jonathan Andic, o fillo do fundador de Mango, recorre o auto que o acusa de homicidio pola morte de seu pai. El insiste en que a caída foi accidental e tenta probar que se debeu á artrose que padecía e que lle provocaba bloqueos nos xeonllos. O equipo legal de Jonathan Andic considera que o goteo de filtracións da investigación policial propiciou unha condena social que cualifican como pena anticipada. No recurso que acaban de presentar na Audiencia de Barcelona contra o auto da xuíza de Martorell que acusa a Andic da morte de seu pai, critican esa falta de garantías procesais. A máis diso rebaten punto por punto cada un dos indicios en que a maxistrada basea a acusación de homicidio. Fan especial fincapé en tentar probar que a caída que provocou a morte do fundador de Mango na Serra de Montserrat en decembro de 2024 foi totalmente accidental. Para iso chegan imaxes doutra caída fortuita que Isaac Andic sufriu meses antes e que atribúen ao bloqueo que de súpeto podía sufrir nos xeonllos debido á artrose que padecía. A defensa cualifica de sorprendente que a xuíza valore que houbo posible premeditación, cando o informe entregado pola Unidade de Montaña dos Mossos de Escuadra conclúe que non se poden determinar as causas que provocaron a caída nin a participación de outras persoas.
O equipo comandado polo abogado Cristóbal Martel achega tamén a grabación do 112 en que Jonathan Andic pide axuda tras a caída do pai e rebate as supostas contradicións nas súas primeiras declaracións. A Audiencia de Barcelona terá que valorar agora este informe da defensa e decidir se corresponde modificar ou non o auto de prisión provisional que Andic puido eludir co pago dunha fianza d'1 millón de euros. O acusado de matar o seu pai en Narón a patadas en 2024 vai cumprir unha pena de 20 anos de prisión. Recoñeceu os feitos e, ademais, vai ter que indemnizar a familia con 250.000 euros. Hoxe estaba pendentes dese xuízo que finalmente, Andrea, non se celebrou. Sí, as partes chegaron a un acordo e agora este mozo de Narón deberá cumprir, como dis, esa condena de 20 anos de cadea por asasinato con aleivosía e, ademais, deberá pagarlles indemnizacións de 250.000 euros aos seus dous irmáns por danos morais. Unha condena que chega tras a confesión do acusado de ter matado a seu pai en estado de embriaguez a patadas e tamén a pisotóns na cabeza. Antes de chegar a este acordo, a acusación particular pedía para él a pena máxima que temos en España de prisión permanente revisable. Estes que vemos son cans de rescate de Salvamento de Galicia e tamén da Unidade Cinelóxica da Garda Civil. O seu olfacto é fundamental nos operativos de busca de persoas desaparecidas. E malia que as imaxes parecen moi reais, realmente forman parte dun simulacro. Un operativo de medio cento de persoas que participa nese simulacro para mellorar a coordinación entre todos en caso de que haxa que buscar desaparecidos. Cando se trata de persoas desaparecidas, mobilízanse todos os medios dispoñibles na busca. Policías, Garda Civil, bombeiros e voluntarios de Protección Civil póñense a disposición do centro de mando. O importante é saber o que ten que facer cada quen, porque o tempo sempre xoga na contra. E iso o que están practicando estes días nun congreso organizado pola Axencia Galega de Seguridade e a Unidade de Cans de Salvamento de Galicia. É un pouco, para confluir e saber quen é o que dirixe, que necesidades hai, que é o que se pode mobilizar. Como teñen que coordinarse, cales son os protocolos que teñen que levar a cabo para atopar o antes posible a esas persoas desaparecidas. Na práctica desta mañá simularon unha derruba nunhas obras de desmonte. Perderonlle a pista a 4 operarios que, por sorte, foron atopados polos cans das dúas unidades de rescate que hai en Galicia, unha de Salvamento e outra da Garda Civil. Cando un can entrenado localiza unha persoa que leva 2-3 días desaparecida no monte, que pasa moito, lamentablemente, no medio rural, iso é unha satisfacción moi grande. Este tipo de adestramentos axudan a que todos sumen e traballen coa maior celeridade e coordinación posibles. Deteñen dúas mulleres por roubos en vivendas de Pontevedra e de Vigo. Foi posible grazas a que o dono dun piso sorprendeu unas coas mans na masa xusto cando lle querían entrar na vivenda. Estaban recén chegadas supostamente dende Vigo, probaron sorte nun piso de Benito Corval, pero o dono volveu a casa e pillounas. Detivéronas na Praza de Galicia, onde a estación de autobuses, cando xa estaban preparadas para cambiar de cidade. Mandas itinerantes que veñen de Europa del Este, que van por zonas na Península Ibérica, primeiro golpean na zona do Levante, vanse trasladando, chegan a Galicia, e cando chegan aquí, e moitas delas foron detidas un montón de veces. E cando a xustiza quere actuar, xa está no seu país de origen. Aínda levaban en riba instrumental propio de cerralleiros. Son bandas perfectamente organizadas con distintos roles. As que entran nas casas son elas. Rapazas que pasan desapercibidas na rúa, que entran rápido nas vivendas, solen ir aos dormitorios onde sempre temos guardados as nosas ollas, algo de cartos en efectivo, simplemente saen á rúa e xa ten unha terceira persoa a que se encarga de recoller os obxectos roubados e desfacerse deles. Esas persoas que cometeron o delito, en 5 segundos según saíron pola porta, xa non levan nada en riba. Outra parte do grupo engárrase da loxística de buscar aloxamentos nas diferentes localidades. As detidas pasaron xa a disposición xudicial acusadas de varios roubos. Un dos máis sorprendentes xa hai un tempo en Vigo. Tamén levaron ouro e cartos. A historia repítese. Os expertos da IREF, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal, creen que o sistema de pensións vai sufrir cambios porque non garante as xubilacións do futuro. Al envejecimiento presionará al alza y acabaremos en 2050, de acuerdo en este escenario base a políticas constantes, con una deuda del 123%
A viña a comprar e, bueno, encontrome con isto, que, bueno, que está pechado. Será, me imagino, por unha folga de, non? Acabamos de chegar e encontrámoslo así cerrado. Non sabemos. A moitos colleunos hoxe de sorpresa, van ir ao supermercado coa reixa baixada. Cousa de 4.000 traballadores dos comercios de alimentación que están chamados á folga hoxe na provincia da Coruña. Segundo os sindicatos, o seguimento foi masivo. Sorpresa ou vela tenda pechada? Sí, por sorpresa, pensábamos que estaba aberto. Dixonos unha señora que era por folga, pero non dixo nin de que, nin nada. Uns 4.000 traballadores do comercio da alimentación estaban convocados á folga na Coruña. Son os afectados polo convenio provincial, que está en negociación. Piden mellores condicións laborais e unha revisión dos salarios. Denuncian que apenas superan o mínimo. Se é unha folga, pois, oye, para a mellora dos traballadores, pois, oye, pois, ben vida sea, non? Os sindicatos calculan un 85% de seguimento da folga, o 100% nos establecementos máis céntricos das cidades. Así que os que atoparon a reixa baixa tiveron que buscar alternativas. Iba a comprar unhas lentejas e xa non podo facer lentejas. A outro sitio, vamos a outro sitio. Serra un día, pois serra un día, xa nos arreglaremos cun colador. Foi a primeira xornada de folga, pero os sindicatos advirten de que se as negociacións do convenio seguen sen avances, convocarán novas mobilizacións nas próximas semanas. E xa entramos na única fábrica de corchos que temos en Galicia. Abastece as adegas de toda España. A historia da única fábrica galega de rollas arrinca hai 60 anos da man dun emigrante de Portugal, o principal produtor de cortiza mundial. Hoxe en día desta fábrica de Ribadavia saen 25 millóns de rollas ao ano para todas as zonas vitícolas galegas e do resto de España. A situación fainos que nos podamos colocar o noso produto en apenas 24-48 horas despois de recibir un pedido sen ningún tipo de problema. Personalizan un a un cada tapón, as cabezas a fogo e o corpo con pranchas impregnadas en tintas alimentarias. Partimos desde o máis baixo, que sería un corcho aglomerado, que se fai a partir de viruto de corcho natural, hasta grandes corchos naturales. Un corcho natural ao final é a extracción dun corcho dunha cortiza, dunha sobreira. Cada cortiza custa as adegas entre 7 e 70 céntimos, pero hainas de ata 3 euros. A calidade da cortiza é un valor engadido na conservación do viño. É unha materia viva. Entón, ti cada metes nun viño que é un produto vivo, darlle vida ao produto. Na fábrica conservan aínda as primeiras máquinas, testemuñas da artesanía dun oficio tan vinculado á terra como ao propio viño. Galicia gaña terreo entre os destinos de maior demanda entre os viaxeiros cun aumento dos internacionais para este verán. A Coruña lidera a listaxe cun aumento dun 30% das buscas de voos respecto de hai un ano. Mariola. Si, a cidade de España na que máis aumenta esa búsqueda de voos para este verán. Unha demanda que xa se está notando nas reservas hoteleiras cunha ocupación moi por riba respecto de anos anteriores. Pero non só na Coruña, tamén Santiago aumenta un 25% ese número de búsquedas, ocupa a terceira posición. Vigo tamén consegue situarse entre os 25 destinos máis buscados para este verán en España. Un destino cunha chea de atractivos que non deixa de medrar, dispárase a demanda internacional este verán en Galicia, sábeno ben nos hoteis da Coruña. Estiven esta semana facendo check-ins e podo dicirche que polo menos non todos os que fixen eran americanos, así que sí, notámoslo moito. A demanda internacional de voos na Coruña sobe un 30%, é o maior aumento de toda España. Y estamos aquí para el faro de Hércules. Unha afluencia de turistas que leva a ocupación hoteleira a cifras que rozan o 100% para agosto, coincidindo coas datas da eclipse. Penso que nos quedan un par de habitacións, pero nada, levamos completos xa 2 anos con reservas para o eclipse, así que... Os turistas internacionais tamén poñen o ollo en Santiago, ocupa o terceiro posto de España en tirón de demanda internacional. Cathedral, plaza, yeah. La cultura y historia que es muy larga y yo creo que comida. La comida fue el barrio, sí. Vamos a probar el pulpo. A gastronomía xunto ao atractivo das rutas a Compostela tiran tamén da demanda en Vigo, colócase entre as 25 cidades preferidas pro turista e consolidan Galicia como destino turístico internacional.
Hello, I'm Eric Rubens. I'm a photographer from California, and I'm here starting the Camino at St. James Way, experiencing this beautiful town and the landscapes and the mountains, and I'm excited to get out there and capture some photos. Con case medio millón de seguidores, ese fotógrafo de paisaxes estadounidense é un dos influencer que, dende hoxe mesmo, percorre o camiño para promovelo no seu país na nova campaña de turismo de Galicia. Son os primeiros pasos de Eric Rubens en Galicia, no Cebreiro, comezando a súa ruta a Santiago. I knew that this route and hiking the Camino Como was son de California, encanta a vida ao aire libre, sabía que esta ruta te leva a través das montañas e de paisaxes históricas. Son fotógrafo da natureza e tiña moitas ganas de vir aquí. E as súas primeiras impresións non podían ser mellores. I saw how mountainous the region was, so Cando viñamos no coche e vin as montañas, a paisaxe espectacular, só quería baixar do coche e empezar a sacar fotos. Especializado na fotografía de viaxes, é un dos influencers estadounidenses que participa na campaña de turismo de Galicia para promover o camiño nos seus países. thankful for Turismo de Galicia for Moi agradecidos a Turismo de Galicia, esta experiencia é un exemplo de como United te leva a un lugar increíble e único. Será increíble para todos os estadounidenses poder vir e vivir esta experiencia. Formaba parte da pasaxe do primeiro voo entre Santiago e Nova York e así lle lo amosaba o seu medio millón de seguidores. É increíble que United vai a empezar a voar 3 veces por semana para conectar a todos. O número de turistas estadounidenses que veñen a Galicia non para de medrar, máis do 8,5% o ano pasado. O vindeiro luns comezarán as obras de reparación da comisaría da Policía Nacional de Santiago afectada por un incendio en febreiro, seguro que o lembran. Vai ser unha reforma integral. Comezarán na planta -3, que é onde se orixinou ese lume. O delegado do Goberno asegura que a intención é que xa estea rematada para o Xacobeo do ano que ven. A raíña Leticia inaugurou esta mañá a Feira do Libro de Madrid. É unha edición dedicada ao humor na literatura. Dona Leticia, durante a súa visita, detívose nas casetas para conversar con libreiros, editores e con lectores. Sobre todo cos infantis, que estaban de excursión no Parque do Retiro. Algúns mesmo tiveron a sorte de entrevistala. E no Día Mundial sen Tabaco, a raíña manda unha mensaxe contundente sobre a moda dos vapeadores. Si ya sabemos las consecuencias que tiene fumar tabaco de combustión, ¿para qué y por qué queremos inhalar las sustancias que contienen los vapeadores y otros productos del tabaco calentado? Si la respuesta es por una moda, no debería imponerse a la salud, porque la moda pasa y la mala salud te acompaña mucho tiempo y a veces es irreversible. No Camiño de Santiago atopamos mulleres afectadas por cancro de mama que fan a ruta acompañadas dos profesionais sanitarios. Me llamo Carmen Marco, soy paciente de cáncer desde hace un año y poquito. Estoy tan feliz de haber hecho esto, este proyecto maravilloso. No sabéis la vida que da. Como todas estamos metidas en el mismo rollo, pues como que nos comprendemos muy bien. Carmen é unha das 19 mulleres afectadas de cancro de mama que percorren xuntas as últimas etapas do camiño. Trátase dunha iniciativa que o Hospital Princesa de Madrid repite cada 2 anos polos beneficios que ten para as súas pacientes. Van pola 6ª edición. Por todo lo que les aporta a las pacientes salir del entorno hospitalario a un entorno natural y espectacular como este, salir del diagnóstico y de la enfermedad. Muchas de ellas ya se han animado a continuar haciendo deporte después de esto. Vemos una evolución que bueno, ya la ven, ¿no? Del esfuerzo de la primera etapa, que fue durísima, de mandarse unos mensajes de no puedo, no voy a ser capaz, y ahora unos mensajes de somos capaces, vamos a por ello, vamos a por la última etapa. Yo digo que es transformador. Un camiño transformador que aseguran axudará a afrontar o camiño vital de cada paciente. Máis da metade das participantes reciben aínda tratamento. Hemos llorado mucho, nos hemos reído mucho, hemos tenido súper buenas conversaciones, hemos compartido cosas muy personales. Aquí hemos hablado del cáncer, pero también de la vida, de emociones, de proyectos, de futuro.
Ben, para os que fagan o camiño hoxe, as temperaturas están de volado. Baixaron na costa, tamén algo nas zonas de montaña, e esa tendencia vai seguir durante a fin de semana. Seguimos con ese tempo anticiclónico, brétemas que sí que siguen pegadas, e durante a tarde algún chubasquiño veremos na zona de montaña. En canto ás temperaturas, son un par de referencias: 20 graus na Coruña, 34 en Ourense, que imos continuar por riba deses 30 graus. En canto rematen os deportes, falamos devagar do tempo. Más agrícolas e forestais para particulares é unha medida preventiva da Consellería ante as altas temperaturas. As Forzas Armadas celebran o seu día grande en Galicia, en concreto en Vigo. Esta casa, a Televisión de Galicia, ten preparada unha programación especial. Estamos en Vigo con varios puntos de directo para non perder detalle de todos os actos programados. Para mañá está previsto un multitudinario desfile, pero o máis inmediato xa é esta tarde, Jesús, coa revista naval que pasará o rei Filipe VI e tamén cunha exhibición. Hola, ¿qué tal? Sí, en primer lugar, como decías, está esa revista naval que preside o rei Filipe VI a bordo do buque Audaz, que pasará a revista os distintos buques e fragatas da Armada e tamén da Garda Civil. E logo, a partir das 5, unha retransmisión que ofreceremos en directo aquí desde a Praia de Samil, esa exhibición dinámica dos tres exércitos das Forzas Armadas, unha ocasión estupenda para os que queiran acercarse hasta aquí ou velo a través da Televisión de Galicia, de coñecer moi de preto, moi directamente todos os recursos co que contan as Forzas Armadas, un acto tamén presidido polo rei Filipe VI. Todo quedará pechado, como decías, mañá, nese acto central que será o desfile das Forzas Armadas, tamén presidido polo rei, e que contará tamén coa presencia xa confirmada da princesa de Asturias, dona Leonor. A revista naval é unha das cerimonias máis solemnes e vistosas de todo o protocolo militar. O rei, na súa condición de capitán xeneral das Forzas Armadas, realizará a inspección, exame e saúdo formal á flota de buques e as súas dotacións que formarán nas bandas e pasarelas das cubertas de cada nave, mentres o xefe do Estado pasa ao seu carón a bordo do buque de acción marítima, o barco presidencial da Armada. Aínda que na súa orixe naceu como método de control fiscal e operativo para verificar o estado dos barcos e o número de efectivos, esta práctica é, a día doxe, unha demostración de capacidades, unha mostra de respeto e unha celebración de carácter patriótico. Finalizada a revista naval, ás 5 da tarde chegará a coñecida como exhibición dinámica, unha simulación activa en que as unidades militares reproducen en tempo real unha hipotética situación de combate. Neste espectacular despregamento de medios, os vehículos, naves e aeronaves operan de xeito coordinado, imitando movementos tácticos e misións de rescate. Para lle dar máis realismo, na exhibición emprégase munición de fogueo, bengalas, pirotecnia, pantallas de fume e explosións controladas. A diferenza das manobras de adestramento que poden durar varios días, as exhibicións dinámicas, como a desta tarde en Vigo, adoitan ter unha duración de entre 20 e 45 minutos para manter a atención do público en todo momento. A revista naval e a exhibición son os actos máis agardados hoxe en Vigo, pero a celebración do Día das Forzas Armadas vai continuar, como lles estamos contando, durante toda a fin de semana. Mañá está ese desfile multitudinario, será ao mediodía, participan máis de 3.700 militares, 70 aeronaves, máis dun cento de vehículos. Jesús. Sí, efectivamente, será, como decías, ese broche de ouro a esta semana de celebracións, ese desfile das Forzas Armadas, un acto senlleiro, tamén para o Ministerio de Defensa, que contará con esa presidencia por parte do monarca, do rei Filipe VI, e tamén coa presenza xa confirmada tamén, que non estaba prevista inicialmente, da princesa de Asturias. Milleiros de militares ocuparán esta zona, tamén a espectacularidade das aeronaves, a meirande parte avións, tamén helicópteros de combate, en fin, en definitiva un espectáculo para poder velo aquí en directo, se pode, senón, como decíamos, a través da retransmisión en directo da Televisión de Galicia. E en tan só uns minutos, o rei Filipe VI vai embarcar no buque de acción marítima Audaz para presidir a revista naval. Demetrio.
Sí, será, como dicías agora mesmo, nestes próximos minutos, cando chegue aquí ao Rei. Aquí xa está todo preparado para que embarque neste buque de acción marítima, no Audaz, e de aí pase revista a esa parada naval. É habitual que sempre que o Día das Forzas Armadas coincide precisamente nunha provincia con costa, como é o caso agora mesmo na cidade de Vigo, pois que tamén se faga esa parada naval. Así que hoxe, como decíamos, moi pendentes nestes próximos minutos, en breve, agardase xa a chegada aquí de Filipe VI para subir a bordo deste buque de 96 metros de eslora, un buque moderno de acción marítima, como decíamos, aquí todo preparado con todas as personalidades xa a bordo, e todos os mariñeiros, a tripulación, todas preparadas para recibir a súa majestade Filipe VI, que será, como decíamos, nestes próximos minutos. Estaremos pendentes. O prato forte da xornada vai ser a exhibición das Forzas Armadas que se poderá seguir dende Samil. Faltan menos de 2 horas, pero os máis madrugadores chegaban xa a Sabela para coller sitio, non perder detalle. É que, Marta, este paseo marítimo onde estamos de Samil hoxe non é un paseo, é un miradoiro. Atopamos que toda a xente quere estar na primeira liña, non de combate, pero sí que é a primeira liña do que é hoxe e mañá tamén o centro de operacións. Digamos, o teatro de operacións está o Día das Forzas Armadas hoxe mañá aquí en Samil, na ría de Vigo, unha ría que foi testemunha e escenario tamén de importantes batallas de historias bélicas ao longo de toda a historia, o pirata Drake, tamén a batalla de Rande. Bueno, pois hoxe aquí centos de persoas, testemunhas de excepción do que vai acontecer a partir de nada, duns 15 minutos, a partir das 3:30, despois ás 5, despois tamén mañá o mediodía. Este paseo marítimo de Samil é 1 kilómetro, punto neurálxico de area e tamén de mar, porque dicimos as actividades militares van a estar nos dous espazos, están moi pendentes. O que nos atopamos aquí é xente galega que vive fora e que di que aproveita esta fin de semana coa disculpa de vir ver este evento militar para chegarse a Galicia. De novo, xente que vive na zona que tamén se achega ata aquí. Hai amantes da fotografía militar que tamén están hoxe aquí en Vigo, e tamén o que nos conta moita da xente coa que falamos ao longo da mañá aquí no paseo de Samil é que queren participar e gozar de ver este espectáculo único e histórico aquí e inédito na praia de Samil. Ademais, non adoita ver estes espectáculos de exhibicións dinámicas do exército en praias, moito menos localizadas nun mesmo punto. Din moitos que van sentir orgullo de que toda esta zona, que Galicia en extensión, poida exportarse, digamos, non? Como un orgullo de que todo este espectáculo e toda esta exhibición vai a poderse realizar en Galicia e que se expanda e poida verse a nivel global, porque o evento do Día das Forzas Armadas, dicimos hoxe ao longo da tarde, mañá tamén o mediodía, é un evento global multitudinario que vai ser multitudinario aquí, pero tamén dicimos a nivel probablemente internacional. Aitor xa está compoñendo na súa mente as fotografías que fará esta tarde de familia militar, trouxo a cámara a Samil para inmortalizar o evento. A parte militar sempre me gustou, por iso teño esta cámara así, o gorro, bueno, sempre foi unha cousa que me... desde sempre. Ao fondo xa se albiscan os buques e os precintos na praia indican que algo se coce en Samil. Veño preparado, en falta un bocadillo. Preparados veñen os deste grupo que viaxaron desde Madrid esta fin de semana expresamente para ver as exhibicións. Nos gusta venir a Galicia e máis con este motivo. Unha oportunidade, din os locais, para presumir de paisaxes. Seguido non, que é un pouco fastidioso, pero de vez en cando, pois sí, está bonito, que tamén se ve Galicia, que é moi bonita. Os máis reticentes son os veciños da zona que ven alterada a tranquilidade habitual. Un pouco atosigante, non? Digo eu, estamos acostumbrados a outra tranquilidade. Pero bueno, hai que aguantalo, é bonito. Toda unha oportunidade para o sector hostaleiro. As reservas están hoxe en Vigo 96%. En Samil fan acopio para atender a elevada demanda que agardan. Bebidas, leche, patatillas, todo hasta arriba, los barriles tamén. E para rematar, un consello espontáneo. Como mejor se ve es en televisión porque tenéis mucho más que ver, ¿no? Que enseñar que lo que te limitas aquí. Xa víamos antes na conexión con Sabela Romar que ese paseo está nestes momentos xa ateigado de xente porque a tarde promete. O certo é que por diante hai toda unha fin de semana intensa de actividades con motivo do Día das Forzas Armadas.
Inmediatamente despois da revista naval, a praia de Samil acollerá unha exhibición de capacidades aeronavais na que participarán unidades dos 3 exércitos da Garda Civil e a Unidade Militar de Emerxencias. Una muy amplia representación de las unidades militares de Fuerzas Armadas y Guardia Civil que existen en España, que estamos desplegados a lo largo y ancho de todo o territorio nacional, pues va a estar ampliamente representado aquí en Vigo. O acto comezará cunha exhibición da patrulla acrobática de paracaidismo con base en Madrid, Valencia e Murcia. Despois ocuparán o escenario as unidades do Exército de Terra que farán varios exercicios con cans e robots de desactivación de explosivos. La UME, la Unidad Militar de Emergencias, que quizás sea lo que es más conocido por la población civil, por su intervención en incendios, por ejemplo aquí en Galicia, nevadas, todo tipo de catástrofes naturales. Despois dos especialistas en emerxencias, a Garda Civil fará unha demostración de abordaxe dun buque no mar e as unidades da Armada recrearán un asalto anfibio no areal vigués. A demostración da patrulla acrobática de helicópteros do Exército do Aire rematará esta exhibición de capacidades do Exército Español. Un evento destas características necesita un plan de seguridade específico deseñado pola Casa Real e polo Estado Maior de Defensa, pero que involucra policías locais, protección civil, urxencias sanitarias. Mar Novas. Alertas dan hoxe e mañá en Vigo, bombeiros, autoridade portuaria, urxencias sanitarias. No posto de mando que temos aquí ás miñas costas, na avenida de Samil, coordinan o dispositivo cos mandos do Exército e Casa Real, Policía Nacional Autonómica Local, Protección Civil, unha planificación trazada hai uns días nunha xunta de seguridade específica. Ese plan garante que os actos de masas de hoxe e mañá se desenvolvan con normalidade e con total seguridade. Imos velo audaz, ese buque da Armada no que vai subir o rei Filipe, pois dentro duns minutos, a partir das 3:15, estaba xa todo preparadísimo para a recepción do rei, para que o rei acceda a este buque o audaz e unha vez a bordo vai pasar a revista naval ás tropas. Bueno, nestes momentos vemos o noso compañeiro Demetrio que se está preparando porque dun momento a outro queremos conversar con el para pulsar tamén ese ambiente que se está vivindo, porque hai moitísima xente concentrada que quere ver precisamente pasar o rei para que despois se produza esa revista naval xa na ría adentro, a revista naval ás tropas. Volvemos antes de ir con Demetrio, con Jesús, porque queremos ter todos os detalles sobre esa revista naval. Jesús. Sí, pois o primeiro que hai que constatar é que esa revista naval parece a ter algún retraso, co cual tamén a exhibición dinámica dos 3 exércitos comezará posiblemente contra as 5:15. Insisto, en directo poderán seguila a través da Televisión de Galicia, paga pena, será realmente moi espectacular, unha forma directa e moi amena de coñecer os recursos cos que conta as nosas forzas armadas, os 3 exércitos. Respecto desa revista naval, compre dicir simplemente que é un acto de moita tradición na Armada. O rei Filipe VI vai nese buque audaz en sentido exactamente contrario ao resto de buques da Armada, nos que hai patrulleiras, tamén fragatas F-100 e 2 buques anfibios. O Castilla, sobre todo, chamativo polo seu tamaño, máis de 240 metros de eslora, o porta aeronaves Juan Carlos I. Agora sí que volvemos a ese punto en que o rei ten que embarcar no audaz para pasar esa revista naval. Demetrio vai con atraso, xa non lo dicía Xesús. Sí, agora sí, un pequeno atraso iso que se está vendo agora mesmo, porque estaba previsto para este instante a chegada de Filipe VI, que subirá a bordo deste buque, deste audaz, para levar a cabo, como decía, esa parada naval, esa primeira xornada especial deste Día das Forzas Armadas, que terá mañá, como decía, de seu epicentro. Aquí xa todos en formación a bordo deste audaz, a espera, como decíamos, que nos próximos minutos chegue aquí Filipe VI. Día importante, dende aquí partirán, será Sacadano con 2 remolcadores para poder encaudar xa dirección hacia a zona de Samil, onde levará a cabo esa parada naval. Dicíamos antes na primeira conexión que é o habitual e a tradición o que marca que sempre que se celebra o Día das Forzas Armadas en zonas con mar, pois que se leva a cabo tamén esa parada naval. Por eso este ano en Vigo contamos a maiores dese desfile que terá lugar mañá, pois con esta parada naval hoxe, onde estará encabezada por o buque máis grande de toda a nosa Armada. Falamos do Juan Carlos
primeiro, pero antes, como dicíamos, moi pendentes nestes próximos minutos da chegada de Filipe VI para que suba a bordo do Audaz deste buque de acción marítima de 96 metros de eslora para encabezar, como decíamos, esa revisión, esa parada naval espectacular sempre, donde as haxa, así que moi pendentes, como decíamos, pediríamos paso, se é posible, entrar nese instante no que faga acto de presencia Filipe VI suba a bordo deste Audaz en cauce xa para empezar esa parada naval. Así é, Demetrio, nada máis deades vos a indicación de que o rei está facendo acto de presenza. Nos conectamos en directo para ver como accede a esa embarcación. A praia de Samil é nestes momentos o mellor lugar se queren seguir a exhibición das Forzas Armadas desta tarde. A outra opción é a Televisión de Galicia. Sabela, aí nese paseo marítimo en Samil, dende logo xa hai moitísima expectación xerada. Segue chegando xente, porque estamos pendentes de Demetrio e do Rei, aquí o que está facendo a xente é mirar directamente cara ao mar. Dicía antes, este paseo de Samil, que é 1 kilómetro aproximadamente, ou máis que un paseo, é un miradoiro, onde mirar ao outro lado. Protagonistas, os participantes que van a facer esas exhibicións, os militares, os exércitos, protagonistas tamén as persoas que queren asistir e participar tamén nesa parte, observando esas exhibicións. É protagonista indiscutible tamén o espazo natural, porque a ría de Vigo, este paseo no que estamos, o paseo de Samil, a praia de Samil, é o teatro de operacións destas vindeiras horas e ademais é un teatro de operacións natural. Todo vai desenvolverse fronte a este paseo no que estamos, a praia de Samil, entre a ría de Vigo e fronte ás illas Cíes. Non é habitual que as exhibicións dinámicas en movimento do Día das Forzas Armadas se concentren todas elas nun mesmo espazo. Ben, pois iso vai suceder aquí nas vindeiras horas en Vigo. E non é habitual que sexan nun mesmo espazo e tampouco que sexan nunha praia. O ano pasado sí que se foi desa maneira, en 2 espazos diferentes, en 2 praias das Illas Canarias. Pero este ano, o Día das Forzas Armadas, desenvólvese única e exclusivamente aquí, na praia de Samil, centralizada na area e tamén no mar. Esperamos, dicimos, ese momento, son 28 ás 13:28:30, está previsto que embarque o rei Filipe VI, eses barcos, máis de media dúcia de buques de guerra, van participar nesa revisión naval, nesa revista naval que vai facer o rei. Eses barcos van pasar por aquí, insistimos, na ría de Vigo, que foi testemunha e escenario tamén de moitas batallas bélicas ao longo da historia. Lembremos o pirata Drake, a batalla de Rande. Bueno, pois hoxe non é unha batalla, non é un combate, todo en son de paz, pero sí que haberá exércitos, exhibicións, dicimos dinámicas, entre outras, haberá militares que baixen de helicópteros colgados en cordas. Haberá tamén unha simulación dun rescate no mar. Haberá tamén unha exhibición de cabalos da Garda Real. E todo iso, ademais, enmarcado. Estamos vendo tamén como están organizando todas as estancias para que mañá a partir das 12, tamén por este paseo ao lado, onde está a parte dos coches, vayan desfilar por terra eses máis de 3.000 militares. Entre outros, lembremos, xa está aquí en Pontevedra, en Vigo, a Cabra da Lexión. E haberá tamén un espazo aéreo importante, haberá que mirar a terra, pero tamén arriba ao ceo, porque hai máis de 50 avións que van participar mañá nesa exhibición, que é a exhibición central do Día das Forzas Armadas, porque hoxe o que estamos retransmitindo desde aquí é o previo. Pero a partir das 3:30 comeza ese desfile marítimo naval, digamos. Aquí en Samil moita xente está pendente dese desfile, porque aí darían comezo os actos que rematará mañá ao mediodía. Estamos na zona de acceso a esa parte, digamos, máis central, onde se vai desenvolver esa exhibición dinámica na praia de Samil. Aquí estamos nun punto onde a Policía Nacional está controlando esas entradas, controlan as bolsas, os bolsos, para que a xente achegue ao interior e estea todo en seguridade. Dicimos, son 29, o rei ten que estar a piques de embarcar. A ver, que eu te quería cortar, pero non me daban os compañeiros son para poder falar contigo, Sabela, porque estábamos vendo precisamente, agora mesmo seguía xente pasando o teu carón para facer ese control. O exército está controlando o acceso ao punto dende o que se pode ver, entendo, mellor, pois todo o que vai pasar nas próximas horas ao longo desta tarde que ti nos acabas de describir. Ademais disto de que, efectivamente, como ti dixeches, Galicia se sitúa no foco informativo por este tipo de evento, por ese Día das Forzas Armadas, o certo é que isto ten unha vertiente tamén económica. Os negocios, a hostelería, o turismo de Vigo nestes momentos realzase e supoño que aí en Samil xa ves moitísimo movimento nos negocios.
A ver, falamos con varios dos quioscos que están ao longo deste paseo marítimo de Samil, ao longo da mañá, e sí que nos comentaban que nas últimas horas e con previsión de hoxe, e sobre todo de mañá sábado, porque hai que lembrar que hoxe é venres, moita xente ten que traballar, a esta hora tampouco poderíamos pensar que é a mellor hora, o mellor para participar nun evento destas características, pero mañá sábado ás 12 do mediodía é ese evento principal do Día das Forzas Armadas, entón os quioscos que están ao longo deste paseo de Samil sí que nos comentaban que teñen a previsión pois de que haxa moita xente, de que o tempo sexa bo, entón teñen pois máis reservas de cervexa, máis reservas de auga, teñen as neveiras cheas de auga e tamén algo máis de víveres. Falo do tempo, din que pode acompañar moito mañá, agora mesmo a temperatura aquí é duns 21-22 graus e iso está axudando moito a que a xente se estea chegando ata aquí. Graciñas, Sabela. Ben, pois son as 3:30 en punto da tarde. Nos temos que marchar, pero emprazámolos ás 5 da tarde aquí, na Televisión de Galicia, porque o rei aínda non embarcou, pero dun momento a outro Filipe VI ten que embarcar, despois pasar esa revista naval, e aquí, a partir das 5, terán esas imaxes, as imaxes tamén dese operativo das Forzas Armadas. 5 da tarde, máis de 3.700 efectivos hoxe en Vigo, en Samil. Moi boa tarde.